Boas noites. Noticias positivas as que nos deixaron hoxe as cifras do paro que baixaron no mes de agosto por sexto mes consecutivo. Dende o ano 2000, o paro nunca baixara no mes de agosto, un mes que soe ser malo polo fin dos contratos da temporada de verán. O paro baixou en agosto por sexto mes consecutivo con 31 desempregados menos, co que o total de parados se situou en 4.698.783, segundo os datos publicados hoxe polo Ministerio de Emprego e Seguridade Social. Dende o ano 2000, o paro non baixara nun mes de agosto que adoita ser malo para o emprego polo fin dos contratos da temporada de verán. No último ano, o desemprego rexistrado incrementouse en 73.149 persoas, o 1,58%. No mesmo mes do ano pasado, o desemprego subira en 38.179 persoas. Por sectores, o desemprego subiu sobre todo no sector servizos, con 10.743 parados máis, seguido da industria, con 3.427, mentres que baixou na construcción, con 2.816 parados menos, e na agricultura, onde se rexistrou un descenso de desempregados de 2.165. No que atinxe a Galicia, o número de parados rexistrados nas oficinas dos servizos públicos de emprego baixou en 3.578 persoas, unha reducción do 1,37% en relación ao mes anterior e situouse en 257.524 desempregados. En termos absolutos, trátase do terceiro maior descenso intermensual por comunidades autónomas, tan só por detrás dos rexistrados por Andalucía e Canarias. En relación co mesmo período do ano anterior, o dato do paro rexistrado na comunidade galega en agosto supón un aumento en 257 persoas, unha décima máis. En clave municipal, no pleno de onte aprobouse crear unha comisión sobre o accidente ocorrido en agosto no centro de día Antonio Gandoi, do que é titular o Concello de Lugo. Lembren que no pasado mes un traballador da concesionaria que o xestiona resultou ferido ao dispararse accidentalmente nun pé cunha pistola supostamente da súa propiedade. O debate deste punto na sesión plenaria foi moi incómodo porque o implicado é o fillo da edil socialista Carmen Basadre, quen preferiu ausentarse durante este punto a indicacións do propio alcalde. Hoxe, o voceiro dos populares no Concello de Lugo fixo un decálogo de prioridades que, segundo a súa opinión, deben ser atendidas polo goberno local nos vindeiros meses. Entre esas prioridades, Jaime Castiñeira pide, por exemplo, que se desbloquee a aprobación do 5% restante do Plan Xeral de Ordenación Municipal. Levamos máis da metade deste último mandato e van xa máis de 14 anos que Orozco e o goberno socialista e os socialistas están ao frente do goberno do Concello de Lugo. E hai moitos asuntos e cuestións que están dunha maneira moi similar a cando eles chegaron no ano 99 ou incluso outros están moito peor. En canto a xeración de empleo, nosotros plantexamos unha maior participación das empresas lucenses nos contratos que fai o Concello e para elo insistimos na creación do Rexistro Municipal de Empresas, acortar os plazos de pago de facturas a proveedores. O ano pasado falaba a responsable de Economía de que se estaban pagando facturas nunha media de 26 días. Hoxe, en función dos informes que fixo a propia Tesorería, se pasou a máis do doble do que se pagaba o ano pasado, estamos en 53,49 días, as que se pagan dentro dos plazos legalmente establecidos, que é 1 de cada 3 euros. 2 de cada 3 euros páganse fora de plazo. A media total que está o Concello pagando as facturas, entre as que se pagan dentro de plazo e fora de plazo, estamos a falar de máis de 70 días.
A policía busca a 2 persoas por causar desperfectos na sede provincial do Partido Popular en Lugo. Os sospeitosos foron gravados polas cámaras de seguridade. Un deles ía a cara descoberta e o outro co rostro tapado. A policía investiga a identidade de 2 persoas que na madrugada do pasado domingo tentaron romper a vidreira da sede do Partido Popular na rúa Ramón Cabanillas. O acto vandálico foi gravado polas cámaras de seguridade instaladas nas oficinas e que enfocan o exterior das mesmas. O ataque tivo lugar ás 5:30 da mañá, cando 2 persoas lanzaron varios botellíns de cervexa e outros obxetos contra o cristal, pero ao tratarse dun vidro de alta resistencia para evitar este tipo de ataques non chegou a romperse, pero sí que quedaron patentes as marcas dos vidros ao estalar contra a vidreira. Das 2 persoas, unha levaba a cara cuberta durante o ataque, mentres que a outra non, polo que nas imaxes das cámaras de seguridade pode verse a un mozo, polo que os populares xa entregaron as imaxes á policía para facilitar a súa identificación. Dende o Partido Popular condenaron este tipo de actos e a través dun comunicado atribuírono a elementos antidemocráticos que din non entenden outro xeito de manifestarse que con violencia e con mostras de odio. Compre recordar que esta non é a primeira vez que a sede dos populares lucenses sufre algún tipo de ataque vandálico. Este venres e este sábado disputarase a 35ª edición do Rally San Froilán, para o que hai 135 pilotos inscritos, entre os que se contan os irmáns Vallejo e Pedro Burgo, entre outros moitos. O Rally consta dun percorrido de máis de 430 km, dos que máis de 90 se corresponden con treitos cronometrados por estradas asfaltadas pechadas ao tráfico. A proba está organizada pola Escudería Miño en colaboración coa Vicepresidencia Primeira da Deputación e pasará polos concellos de Vilalba, Muras, Outeiro de Rei, Pol e Lugo. Precisamente comezará na capital o venres día 6 cun tramo espectáculo no polígono das Gándaras. O día 7 desenvolveranse o resto dos tramos. Esta proba é puntuable para o Campeonato Galego de Rallys 2013. Tamén en Lugo o imprescindible, e creo que é un dos actos principales dos rallies, é o circuito do polígono industrial das Gándaras. É unha proba sumamente espectacular que animamos a que vaya todo o público ali, primeiro por 2 cousas. Vais a celebrar o viernes e é o único sitio onde posiblemente se poden ver a todos os coches, porque despois xa sabéis que nos tramos normalmente, como son duros, é cando xa empeza a haber averías, entonces creemos que o paso imprescindible é pasar polo circuito. Facer 2 tramos novos, bueno, un deles novo, como é o do Concello de Outeiro de Rei, é un tramo precioso, super espectacular, largo, sobre 12 km e medio aproximadamente, e é un tramo precioso. É que dicir do de Mosteiro, que para min posiblemente sea o tramo máis difícil do rally, un dos máis, é que acumula muchísimo público. Este ano tamén lle cambiamos un pouco a salida, co cual a salida e a meta están prácticamente moi preto unha doutra, con lo cual queremos que ven en beneficio de todos. Que vos quero dicir? Pois, despois estamos moi satisfechos ca lista de inscritos que temos. A pesar da crise que hai, xa se ve que unha inscripción de 135 pilotos non se consigue todos os días, prácticamente somos récord de España unha vez máis, e hasta me atrevo a dicir que poucos países de Europa poden disfrutar deste número de pilotos e da calidad que temos. E non falemos xa dos pilotos que están arriba dela, campeóns de España, campeón de Galicia, con unhas máquinas poderosísimas.
Falamos agora do deporte da mente, o xadrez. Así o definiu hoxe o adestrador do Club Deportivo Lugo, Quique Setién, que colabora coa Asociación Xaquedrun nunha nova campaña que leva por nome E ti que fas. Setién xogará unha partida co alcalde de Lugo e outra co equipo de Borac. O obxectivo é enganchar os máis pequenos a este xogo. Dende a Asociación Xaquedrun, Pablo Castro tamén falou das numerosas iniciativas que teñen en marcha, como o xaque nas aulas, o xadrez xigante e o baúl viaxeiro. Nosotros en esta campaña Ti que fas queremos, como decía Esther, acercar al ajedrez un poquito más, ¿no? Entonces tenemos varias actuaciones, hoy es la presentación con Quique Setién, que va a jugar una partida con el alcalde de Lugo, y posteriormente con el equipo de la Escuela Luguesa de Borac, que es el principal equipo de la asociación, que juega en primera división, está formado todo por chicos jóvenes. A partir de hoy también, de lunes a viernes, también tenemos otra actividad que es de 5 a 8, el ajedrez gigante, y el baúl viaxeiro, donde todo el mundo que lo desee puede aprender a jugar al ajedrez. Si ya sabe jugar, puede jugar con alguno de los monitores que está, con alguno de los chicos de la escuela, y si no sabe, pues siempre hay gente dispuesta pues para enseñar los primeros movimientos e iniciarlo en el mundo. Y al mismo tiempo, pues las madres o los padres que vienen con hijos más pequeños y a lo mejor están esperando por el otro compañero, pueden leer un libro, pueden estar pues un rato agradable, además con el tiempo que tenemos pues es maravilloso. También tenemos la actividad de Saque en las aulas, que es la campaña, yo creo que es la campaña reina de nuestra asociación. El año pasado llegamos a 1.300 personas gracias a la colaboración de la concejalía y de Sogama. Y otra actividad que tenemos es el torneo Ciudad de Lugo, que es la cuarta edición. Se va a hacer del 20 al 22, hay más de 2.300 euros en premios y esperamos la participación pues, de gente de Galicia, esperamos bastante participación de Lugo, que realmente los aficionados están muy ilusionados, y de gente de fuera. Generalmente viene gente de Castilla-La Mancha, o Castilla-León o de Portugal mismo. Es un juego tremendamente divertido, es un juego que desarrolla muchísimas facultades en edades tempranas, que quizá el comienzo es un poco lo más complicado, lo más difícil, a uno le tiene que enganchar, pero una vez que le engancha ya es para toda la vida, que es lo que me pasaba a mí, ¿no? Yo a mis futbolistas siempre les digo que al fútbol no se juega con los pies, que se juega con la cabeza, ¿no? Y en la vida es así, todo hay que hacerlo con la cabeza. El ajedrez te permite muchas cosas, te da reflexión, te da profundidad, te da pausa, te da muchas cosas que te ayudan para el devenir diario, para la toma de decisiones, para todo, ¿no? Despedímonos con imaxes de varios dos coches que participarán no Rally San Froilán, pero lembren que a información continúa como sempre no xornal El Progreso e no portal do grupo elprogresogalicia.com. Que teñan moi boa noite, vémonos mañá. You're so damn hard to please. We gotta kill this switch. You're from the 70s, but I'm a 90s bitch.